Eu son teatreira casi que desde que nacín. Procedo dunha familia numerosa e o teatro formaba parte dos nosos xogos e sempre nos lo potenciaron. I don't know what's up ahead. We're far along. O teatro ocupa boa parte da miña vida. Vencellado ao ensino. Fun cofundadora da Asociación Estatal de Profesores de Drama Joven Teatro Joven, da Asociación de Profesores de Teatro Barriga Verde e do grupo Achádego, que desde 1988 existe en Lugo. Fun unha das primeiras directoras de escena de Lugo. Os actores e mesmo os técnicos pois asumiron con total normalidade, o mesmo que o público. Desde as asociacións de profesores traballábamos para que o teatro formara parte do currículo escolar con entidade propia. Desde el traballar os valores de igualdade e outros, e como directora, actriz e dramaturga, sempre defendín por riba de todo o galego. Dirixín a aula de teatro da Universidade de Santiago do campus de Lugo desde a súa fundación no ano 93 ata o ano 98 e participei na elaboración do programa de teatro amador Muxiganga da Deputación de Lugo. No grupo de teatro éramos máis mulleres que homes, pero éramos poucas na dirección teatral. Non tiñamos moitas posibilidades de formación. Algúns grupos si nos desplazábamos pois a Granada ou a Madrid para facer determinados cursos e poder poñernos ao día. E tamén cada verán íbamos ás escolas de expresión de Barcelona. O de actriz é un dos oficios teatrais en que primeiro se deu entrada a muller. Despois fomos entrando nosotros pouco a pouco, pero non olvidemos que detrás hai unha longa historia de ausencias. No teatro de Shakespeare non había mulleres, había os actores femininos. Pero hoxe si hai excelentes traballos de directoras de escena que están nunha sociedade que crea conciencias. Como dicía María Valteira, a nosa memoria está construída por homes. Eles son os que numeraron o mundo. Pero non dicían o que nós quereríamos dicir, dicían o que eles querían escoitar.